Mulleres Algadas é a gran asociación de mulleres do mar de toda Galicia. Elas loitan pola defensa dos dereitos das mulleres do mar. A súa loita ten conquerido xa moitos e moi bons resultados a nivel do Estado e tamén fan grandes reclamacións aquí na Xunta de Galicia. Eu non tiña ninguna dúbida que este local iba a estar ben empregado, que iba ademais a ter que ver con esta comarca, porque aquí, non solamente en Vilagarcía, sino na comarca do Salnés, sabemos a importancia das mulleres do mar, sabemos a relevancia que ten dende o punto de vista económico, non solamente o sector productivo, senón tamén agora van engadindo valores como o turismo, que tamén, pois sodes agora tamén unha ferramenta, a xente quere ver o vosso traballo e aportades valor engadido a todos os concellos. Nacemos aquí na Ría de Arousa, que a Ría de Arousa implica o maior sector donde máis mulleres do mar hai en toda Galicia, é moi importante. Porque ao final o marisqueo, as bateas, a acuicultura e todo, o principal é a Ría de Arousa. Abarcamos toda Galicia, pero a verdad que nos estamos, sobre todo, onde temos o forte é aquí. Así que queremos agradecer todo este traballo e seguir colaborando tanto con un como con outro. Moitas gracias. É un local, un espacio para poder non solamente atender as súas asociadas, sino para desenvolver pues multitud de actividades.